Bueno, entón comezamos o segundo pleno extraordinario do día que ten como sabedes dous puntos na súa orden do día. Comentar que aquí aparece por defecto a aprobación da ata da sesión anterior, pero non hai como tal. Antes de comezar, quero dar a benvida, porque é a primeira sesión, a disculpa, a nova secretaria Linia Astray, que, bueno, pues, que nos acompaña hoxe por primeira vez, vai facer, sen dúbida, unha labor excelente durante o tempo que este aquí, os meses que este aquí. Ben, entón, dicía que a ata da sesión anterior pues, non procede, o seguinte punto da orden do día é o expediente 264-2020 que fai referencia a subvencións por concurrencia competitiva ás axudas COVID-19. Bueno, penso que xa coñecen perfectamente de que se trata, na medida en que, bueno, pois estas bases que pretendemos aprobar e que traemos hoxe aquí son produto do traballo da mesa que se creou ao efecto, pois, mesa de traballo para a reconstrucción económica do Concello, se non me lembro mal, ainda que tiña un carácter non formal, por así decirlo, si estaba conformada por todos os grupos deste pleno, e, bueno, pois, as axudas teñen o sentido que vostedes coñecen. Eu creo que é, sí. O orzamento é despois. Non o do gas, o do gas. O do? O da policía local. O da policía local. Eso non vai no pleno. Eso non vai no pleno. No, eso era... Era na comisión. Comisión de Que era, acordamos? Sí, sí, vale. Eso era... Perdón. Recomezo. Decía que as bases reguladoras destas axudas, bueno, é o que pretendemos aprobar, é que estas axudas bueno, responden á situación que temos a día de hoxe, non? Derivada da pandemia que nos tocou vivir. Bueno, pois creo que é consensuado, é unha idea de consunto deste pleno que a administración local, na medida das súas posibilidades, na medida das súas competencias, que non son moitas neste ámbito, debe tratar de facer algo para revitalizar pois, o tecido económico ou responder a este parón, que en moitos casos foi un parón obrigado, do punto de vista legal, e por noutros casos, non sendo un parón legal, sí que derivaba da situación de confinamento, etc., de perda de confianza, non? En termos xerais, bueno, pois, houve moitos sectores económicos que sen ter que pagar, bueno, pois, tiveron caídas nos seus ingresos, non? Bueno, para atender a esta necesidade de axudar a manter a actividade por parte de negocios autónomos do noso Concello, bueno, pois, na medida das nosas posibilidades, na medida tamén das nosas competencias, pois, a idea que se plantexa aquí é destinar inicialmente, isto é o orzamento que teríamos, 90.000 euros en dúas líneas de actuación. A primeira, que serían unha línea de subvencións directas a aquelas actividades que tiveron que parar obligatoriamente, porque así o estableceu as normas, bueno, pois, tanto do Estado como da Xunta aprobadas. E esta línea, pois, en principio contaría con 58.000 euros. Estamos falando, no caso de hoxe, por os nosos cálculos, de aproximadamente 140 negocios, e a línea 2, que é unha línea para aquelas actividades, aqueles negocios que viron reducido a súa facturación, como vostedes saben, collemos como referencia o primeiro semestre de 2020 respecto ao primeiro semestre de 2019, por menos un 30% se ven. A medida en que é posible que non chegaran os recursos que temos para ir, tuvemos que establecer pois, unha prelación e
pois aquelas empresas ou actividades que tiveran unha caída da facturación máis elevada, pois terán prioridade por diante das outras, non? En esta, repito, temos 32.000 nesta segunda línea. Bueno, son líneas de axudas semellantes ás que teñen sacado ou están sacando ou elaborando outros concellos, polo que coñecemos. Creemos que son necesarias. É posible que outras administracións, mesmo en colaboración cos concellos, plantexen sacar outras normas, outras axudas, cando as saquen teremos que valorar como facelas complementarias como coas que aprobamos agora. E pouco máis vou a dicir, porque creo que coñecen perfectamente o expediente. Ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Vale, pois, moitas gracias, se me permiten, un inciso pequenino, dar a benvida a miña, e tamén ter unha mención para a Marité, que se jubilou hai un pouquinho tempo, levaba tantísimos anos aquí no Concello, creo que é de lei agradecerlle o esforzo que fixo, o traballo que fixo durante todo este tempo, e desexarlle que disfrute dunha buísima xubilación, como produceuse durante a pandemia, pois para que públicamente a xente sepa que votaremos de menos. E, bueno, xa pasando a este punto, nós pensamos que calquera medida que sirva para paliar os efectos da crise provocada polo COVID-19 no tecido empresarial de Outes, pois ten que ser benvida. Neste caso, parecenos que o Goberno debería ter sido algo máis áxil no auxilio dos veciños e das empresas afectadas, tanto na medida que nos ocupa como noutras que están anunciadas e das que ainda non temos noticias da súa execución. Como pensamos así mesmo na recuperación económica do Concello, sobre todo de cara ao turismo, tería moito peso medidas para o cuidado e o envellecemento do Concello. Por exemplo, a limpeza e racheado das pistas, o adestramento dos espazos públicos, a limpeza das ruas urbanas, das praias, das rutas de sendeirismo, dos contenedores. Estamos vendo que se lle está prestando moi pouca atención a estes aspectos que contribuyen a que o noso Concello sexa un lugar atractivo para recibir visitas e tamén para vivir nele. Nada máis, gracias. Moi ben, ten a palabra a portavoz do BNG. Pois, dende o BNG, no referente ás axudas económicas, como ben dixeche, ou dixo, participamos en todo momento desta mesa, pero unha vez estudiado polo miúdo o expediente, a verdade é que temos serias dúbidas de que estas axudas económicas de 300 ou 400 euros vayan a valer para salvar a ningún autónomo ou a ninguna das empresas da súa caída ou do seu peche. Como vostede ben dixo antes, o esperable é que sexan outras administracións as que podan realmente achegar axudas ou medidas fiscais que realmente podan poñer o rescate destas empresas de xeito serio. Entón, vostede preséntanos un expediente no que, salvo estas axudas de xeito directo, nós o que votamos en falta é unha falta de proxecto, que sería moito máis importante de cara a algún dos sectores do noso Concello a hora de crear emprego. Nós, de verdade, non creemos que sectores tan importantes no noso Concello e que teñen tanto potencial como pode ser o turismo necesiten limosnas, porque en realidade as axudas que vostede pretende ofrecerlle ni siquiera se poden tratar como axudas, senón parecenos de pouca cuantía como para ter a suficiente relevancia ao final de contas
destas empresas. Creemos que é importante presentar proxectos de emprego, proxectos de dinamización do noso concello. Teríamos que ter feito traballo, ou tería que ter feito o goberno traballo de proxección e de dinamización do noso concello. Terían que ter establecido pois, que é o que quere facer co Concello de Outes. Nos dixemos ao principio do seu mandato, non toma nota. Vostedes sigue pensando que ten unha posición beligerante, cando non é así, o sea, é justamente todo o contrario. En turismo queda todo e máis por facer. Nós somos ademais coñecedores de que foron os mesmos a mesma asociación de turismo a que lle fixo chegar, reunidos con eles, a que lle fixo chegar lle trasladaron a idea de que non viñan a nada estas axudas e de que poucos iban a salvar. Que o que eles realmente necesitaban era unha promoción do noso concello, unha boa promoción turística, unha promoción que nós, por un lado, sabemos que está traballando vostede a estas alturas, a finales de xuño prácticamente, que mellor que se aforre os cartos, porque para qué? Xa está todo reservado, xa está todo o pescado vendido, como se suele decir. E logo pretende usted trasladar a idea de un destino seguro, un concello seguro e pouco seguro se pode ter esa idea atopándose na situación na que se atopa. A día de hoxe temos un concello en total situación de abandono en canto aos espazos públicos, de abandono en canto a recollida de lixo, o desbroce de maleza, o traballo nas distintas rutas e sendas e actividades de ocio. Teno usted todo por facer en canto turismo, para que veña agora a ofertarle 300 ou 400 euros como se eso fora a ser a salvación de calquera ou de algún das actividades ou dos traballos deste concello que se dedican a eso. Pretende vostede que nos aprobemos, como lle digo, un expediente no que non ten proxecto ningún, nin de cara aos veciños, nin de cara ao sector agrícola. Fala en algún momento ou apuntouse incluso por parte deste grupo tamén do comercio local. Tampouco decidiu apostar por él, tampouco decidiu poñelo en valor. Creemos que eso sí aportaría ingresos ás familias, o cal, máis que 300 ou 400 euros, estamos seguros de que lle valerían. Tampouco puso en marcha, pese a ser aprobado tamén, a bolsa de vivenda, algo que está sendo moi demandado no noso concello, pero sigue sen pôr en marcha. Outra vez, ingresos que recaerían en moitos dos nosos veciños. Volvo a insistir, máis alá de 300 ou 400 euros, seguro que ingresaban por esta bolsa de vivenda. Pero vostede deixou, decideu, yo dito, obviar todo este tipo de recomendacións, apuntes ou ideas por parte deste grupo da oposición. É vostede moi dado, sin embargo, a apostar por outra serie de medidas que, eu creo que o término adecuado é medidas extremas. Son aquelas medidas que o levan a usted directamente a un titular en prensa ou en algún outro medio de comunicación. Vive o marisqueo, por exemplo. Vive o marisqueo.
Vostede, pese a que aquí, en pleno, se lle dixo que en as distintas comisións que non o víamos, que entendíamos que non iba a ser unha campaña que fora a ter rendemento de cara ao turismo neste concello, de feito, só lo contou con 12 visitantes, xa me dirá usted si compensou a inversión, 12 visitantes dos cales 4 ou 5 sospitamos, bueno, sospitamos non, estamos seguros que eran de prensa, os outros eran, bueno, uns que estaban alugados nunha casa rural que prácticamente se lles, bueno, impusou a que foran ao astronáutico do Freixo, e outros dous poderían ser os que realmente nos visitaron e pasaran por ali. Logo, vemos un concello con unha oferta totalmente precaria en canto a servizos. Venden vostedes o Outes Concilia. En que consiste o Outes Concilia? Por un lado, temos o que vostedes anuncian como unha escola infantil, pero a día de hoxe non temos escola infantil e seguimos sin tela. Por certo, aproveitamos para decirle que retiren das páxinas nas que apareza recollida como tal o término escola infantil. Temos un pai que, dada a situación do COVID-19, vai haber reducidas as súas prazas, co cal teremos menos servicios a espera de que a Xunta autorice a súa apertura en setembro, e teremos aínda menos prazas para ofertarle a hora de conciliar realmente aos nosos vecinos. Logo, neste Outes Concilia, incluíron vostedes tamén o que deron en chamar tardes divertidas. Tardes divertidas que non ven a ser ni máis ni menos que unha serie de ofertas de actividades que vostedes agora si cobran, viñeron máis a privatizalas, eso é a realidade, cando estaban cubertas e de xeito satisfactorio, non había queixa ninguna, pola AMPA de Outes. Había unha oferta de actividades extraescolares e organizada pola AMPA e non había queixa, que polo menos que a nos consta. En definitiva, se de verdade quere usar vostede axudar a creación de emprego neste concello e axudar aos nosos autónomos e as nosas empresas, póñese a traballar nun proxecto serio e sostible para o noso concello e déixese, como lle decía antes, de repartir limosnas. Remata usted. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Pois, como todos sabemos, este ano atopámonos nunha situación excepcional a nivel mundial e tamén a nivel local, xa que moitos dos nosos veciños e algúns de nós mesmos tivemos que cerrar as portas ou pasar a formar parte de ERTES, e por iso eu, dende o Partido Socialista de Outes, puse todo o meu empeño en que no noso concello nos esquecésemos dos nomes dos partidos políticos e nos centrásemos nos nosos veciños e veciñas, animando todos o ombreiro e xuntándonos a falar da maneira de sacar isto adiante da mellor forma posible. E debido a isto, tomamos unha serie de decisións, entre todos, por suposto, para que o antes posible podamos levar a cabo unha relativa normalidade no noso concello. Sen embargo, non coñecemos a promoción que se vai levar a cabo dentro do concello. Só lo saben vostedes, porque non nos dixeron nunca máis. Nin sabemos se se terán en conta as propostas feitas polo Partido Socialista en ditos encontros. Entón, bueno, simplemente comentar. En líneas xerais, pensei que tínhamos un certo consenso sobre o que estamos aprobando aquí. O que estamos aprobando aquí
En este punto son as bases reguladoras para a concesión de urgencia de axudas económicas para o mantemento da actividade económica e emprego nos concellos. Non é outra cousa. Despois temos un debate sobre orzamentos xerais, onde podemos falar de política xeral, claro que sí, pero eu penso que é o momento de falar desta cuestión. Eu, igual equivocadamente, pensei que, tal e como acaba de argumentar o portavoz do Grupo Socialista, traballáramos todos conjuntamente que había un certo consenso. Sei que posiblemente de forma a mellor equivocada, pero entendinho e comparto nese sentido o que dixo o portavoz do Grupo Socialista e penso que albiscou algo tamén comentou a portavoz do Partido Popular. Mais axilidade, a nós tamén nos gustaría que fora moito máis áxil, pero bueno, as cuestións a burocracia é que hai que pasar determinadas fases, coincideu tamén polo camiño un cambio na Secretaría, evidentemente a nova secretaria ten que facerse con todos os temas que hai e ten que ver as cousas en profundidade como non podía ser de outro xeito, igual que fai intervención, igual que calquera área do concello. Tanto foi así. Limosna, vamos a ver. O Concello de Outes, xa digo, pensei que había consenso. Penso que agora non o hai. Eu non oín esa palabra en ningún momento en varias reunións que tivemos todos os grupos políticos. Non o oín nunca. Mas ben ao contrario, para hacernos adecuado a todos, establecer estas axudas que xa sabemos que son o que son. Claro, o orzamento que ten o Concello de Outes e os recursos que ten o Concello de Outes son o que son. Xa non gustaría a nós poder dar axudas moito máis grandes. Claro que sí. E sabemos que a moitos negocios non lle vai arreglar absolutamente nada. Claro que sí. Bueno, tamén eses negocios non teñen por que pedir axuda se consideran que non é necesario. Pero pode habelos que lle faga falta porque teñen que agora, por exemplo, cometer pequenos investimentos en que só sesa en cuestións tan básicas como os hidroxeles, as mamparas, etc. Bueno, son pequenas axudas que para algo poden servir. En outros concellos non van moito por riba, salvo, seguramente, concellos con moito máis recursos que o noso, non? E é certo que isto que fai tamén é complementar o traballo de outras administracións, é un traballo conxunto. Nós non podemos, dende a administración local, porque non temos nin as competencias, nin temos os recursos, arreglar todo dun día para outro, nin moito menos, non? Respecto ao que apuntaba a portavoz do BNG, a falta de proceso, despois comentaremos sobre o orzamento, comentaremos e falaremos de turismo, falaremos de moitas cousas. Agora, humildemente, nós o que queríamos era aprobar estas bases e pouco máis que dicir. Un segundo, porque teño que darlle primeiro a palabra a portavoz do Grupo Popular se quere intervir. Sí, o que dixemos antes, que son necesarias, que todo que sea para paliar a deficiencia da economía dos autónomos, empresarios e de todos que son afectados polo COVID, que nos parece ben, non nos parece suficiente. É o que dixen antes, que hai outras cousas que se poden facer, outras actuacións que estaban anunciadas, como son o promoción do turismo e a promoción do comercio local, e que non temos que estar facendo, pero isto, efectivamente, son as bases das axudas, non outra cousa. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Bloque Nacionalista. Vale, en primeiro lugar, como ben apunta vostede, si traballamos de xeito unánime e conxunto nas distintas medidas que se tomou durante a mesa do coronavirus, da Comisión do Coronavirus, mellor dito, aportando ideas, solventando as problemáticas que se lle plantexaban aos nosos veciñas e veciños. Creo que o BNG non pode, por parte do BNG non pode ter vostede queixa alguna, porque aportamos ideas como todos os nosos e colaboramos en todo momento, poñéndonos a disposición do goberno local para, insisto, para axudar a resolver as problemáticas dos nosos veciños. Dito isto, o que non podemos ter, e fago outro apunte, eu no que facía referencia a turismo e tal, eu creo que non en ningún momento me separei do guión do que é a aprobación das bases. Estamos falando da aprobación de bases de axudas económicas para empresas e autónomos. A hostelería e o comercio
todos esos son empresas e autónomos as que van remitidas estas axudas. Entón, non me apartei do guión. Para o tema de orzamentos, ainda temos máis que decir. Non sei por que vostede, non sei, se pon que estaba consensuado, non, estaba falado, que é distinto. Estaba falado. Logo, cada un de nós valorará os pros e os contras e tomará as súas decisións. Eu insisto, nós entendemos que se pode facer un traballo moito máis importante á hora de axudar aos nosos autónomos e aos nosos negocios, ao noso turismo, ao noso comercio, aos nosos veciños e ás nosas veciñas do noso concello. É que se puderan tomar esas medidas, porque igual que vostede recolleu algunha das propostas dos grupos para as bases e pide ahora consenso, nesa mesma comisión apuntamos outra serie de medidas, só que usted non tuvo a ben recollelas. Entón, non veña agora esperando que haxa consenso. Pois non o hai esta vez. Insisto, que necesitan axuda os nosos autónomos, empresas e negocios? Claro que sí, pero non este tipo de axuda. Non 300 ou 400 euros que non os van a salvar absolutamente de nada. E ao Concello si os vai a comprometer nunha partida económica que, bueno, podría dedicarse, nós entendemos, que a outras iniciativas moito máis rentables. É a posición que quería quedar. Moi ben. O portavoz do Socialista ten algo máis que decir? Vou facer así. Imos arrimar o ombreiro. Moi ben. Bueno, pois, se lle parece, procedemos a votación deste punto, subvencións para a concurrencia competitiva nas axudas COVID-19, perdón, COVID-19. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, aprobase este punto cos votos a favor do Grupo Socialista Popular e do Grupo Compromiso e coa abstención de María. Ben, seguimos entón coa seguinte proposta. A proposta, o seguinte punto, perdón, que é a elaboración e aprobación do orzamento de 2020. Orzamento 2020. Bueno, déxenme comenzar sinalando que o proxecto que presentamos hoxe aquí, o proxecto que presentamos de orzamentos para o presente ano xa en curso, é un proxecto excepcional no sentido de que ten que responder necesariamente á situación excepcional que estamos vivindo. Como ustedes saben, a altura de febreiro de 2020, a principios de ano, precedido de moitas conversas cos distintos grupos, cos grupos municipais aquí presentes, donde o grupo de goberno tratou de chegar ou de consensuar ou chegar a algún tipo de acordo para o proxecto de orzamento daquela, ainda pre-COVID, por así dicirlo. Bueno, pois, como digo, xa a aquela altura nós tiñamos elaborado e presentamos un proxecto que mesmo tiña data para ser debatido en comisión. Lembren que, se me lembro mal, era un venres 13, creo que era 13 de marzo, 12 ou 13, xa non me lembro. Foi un día antes da declaración do estado de alarma e xa había un proxecto de orzamento que vostedes puderon ver, un proxecto completo que atendía o que nós creíamos que era necesario e para o noso concepto, non? Bueno, pasou o que pasou, non foi, dende logo, a gusto de ninguén, e afectounos, como ben saben, de forma directa o funcionamento da administración local. E iso levounos a necesidade de reelaborar, adaptar
adaptarnos á nova realidade este proxecto de orzamento, un proxecto que en calquera caso é unha briga democrática que temos como goberno presentar, non? A reelaboración ou a adaptación ven da man de que, bueno, evidentemente, e o orzamento que tínhamos previsto inicialmente, pois, por exemplo, do punto de vista dos gastos, pois iba a haber unha forma de tener as partidas, ou un necesario recorte, pois, por exemplo, de actividades festivas, na medida en que as festas serán distintas, ou unha reducción de gastos de enerxía destinadas a infraestructuras que houve que pechar, etc. E, por outro lado, tamén houve unha merma, evidentemente, de ingresos, os ingresos previstos, na medida en que tivemos que, como ben saben ustedes, suspender actividades, que estas suspensas non podían, evidentemente, derivar en ingresos con as tasas ou prezos públicos. Ben, esta situación donde, que nos afectou directamente as previsións de ingresos e gastos, fixo que levounos a reorientar o noso proxecto de orzamentos cara ás novas necesidades. E acabamos de discutir e aprobar algo que ven derivado ou que atende a esa nova necesidade. Como reorientamos? Cal é o elemento fundamental desa readaptación do proxecto de orzamentos á situación post-Covid? Pois, por unha banda, un reforzo claro da nosa aposta pola promoción económica. Acabamos de aprobar unhas bases que fan referencia a un crédito orzamentario de 90.000 euros que está incluído nestes orzamentos, do mesmo xeito que está incluído dentro deste paquete grande de promoción económica, pois un reforzo claro da partida destinada á promoción turística. Xa, aproveito para comentar que estamos traballando na elaboración dese plan de promoción turística que vostedes coñecen que nós queríamos e queremos lanzar. Estáse traballando xa niso. Plan de promoción turística, que tamén aproveito para dicir que o turismo non empeza en xullo e acaba en setembro. Dende logo, o noso turismo non aspiramos a que sexa un turismo estacional. Entón, que esta campaña poida ser lanzada, mellor que fora lanzada en xullo, sen dúbida, pero ser lanzada en xullo me parece a mí que non é unha gran desgracia. Pero bueno, estas son valoracións que cada quen fai. Pois destinamos a este plan unha partida de canto menos 15.000 euros, do mesmo xeito que en promoción económica queremos dedicar outra cuantía, entre 7 e 10.000 euros, promoción económica para dinamización do comercio local. Entón, partidas que non tiñamos antes, que suman 112.000 euros, agora as temos dedicadas a promoción económica. Necesario, porque, efectivamente, como aquí se dixo, a situación así o require. A situación na que estamos, e que non incide só nas axudas directas, vai destinado á promoción do sector turístico, claramente un dos que potencialmente pode verse máis impactado. É na verdade que vamos a tratar de facer da necesidade e virtude, e nós temos un sector turístico que ao mellor pode aproveitar esta oportunidade da situación post-Covid, e estamos traballando na promoción do comercio local con a campaña específica que xa está avanzada. E, por outra banda, temos que reorientamos os orzamentos cara ao gasto social, incorporando, entre outras cousas, partidas que proceden de outras administracións, pero non son de outras administracións. Fago simplemente aquí un apunte, a partida da emergencia social, que pasa de 6.000 euros do orzamento anterior, noutras circunstancias, a máis de 18.000 euros na proposta que presentamos actualmente, para atender as familias máis desfavorecidas pola vía da emergencia social. Temos outras vías. Ainda que estes orzamentos son excepcionais, como acabo de apuntar, non deixan de ter un substrato que xa era o que tiñamos no orzamento inicial que presentamos, no proxecto inicial que presentamos en febreiro. Era, en aquel momento, queríamos facer unha aposta pola promoción económica, ahora reforzamos, pero xa tiñamos feito, como ustedes saben, contratamos un asente de momento local, capital humano para traballar cos sectores económicos, porque fai falta xente formada para
traballar codo con codo cos agentes económicos para promover o tecido productivo, hai que empezar a casa polos cimentos, e o capital humano é clave, en ese sentido. Tanto temos un servizo que nunca existiu, se existiu, había anos que non existía, que é un Axente de Desenvolvemento Económico, que vai dar lugar á Axente de Desenvolvemento Local, formada tamén pola orientadora laboral. Por tanto, había unha aposta xa pola promoción económica nos orzamentos iniciais, e tamén había unha aposta clara pola conciliación, por dotar a outros de servizos que non tiñan. Eu creo que iso tamén son coñecido por vostedes. Reforzamos o PAI, punto de atención á infancia ampliado, que a partir de setembro vai funcionar de forma equiparable, se mesmo non lle echamos a unha escola infantil, e, bueno, está ahora mesmo o proceso de inscripción, que está bastante, que por certo, vemos que tivo bastante demanda, e, por outro lado, temos o programa Outes Concilia, e Outes Concilia reforzouse incorporando o servizo que non existía antes de madrugadores, como ustedes saben, e agora os campamentos de verán, todo o verán, que está agora tamén aberto o proceso de inscripción. Estas eran as nosas apostas, a nosa aposta de fondo para este Concello. Este Concello, nos partíamos da base, se o dixemos no noso programa electoral, cando nos presentamos as eleccións, no meu discurso de investidura, que temos que traballar pola promoción económica, sabendo que temos limitacións, que a administración local ten as competencias que ten, pero estamos poñendo as bases para iso, e agora poñemos recursos claramente para esa función, para ese objetivo, e segundo, pola conciliación, polos servizos sociais, por facer deste Concello un Concello atractivo en particular para xente nova, para que poida vir aquí e ter uns servizos equiparables a calquera zona urbana. E isto é fundamental para fixar poboación, sen desatender outras cuestións, Ese é o noso proxecto para Ourense, tan sincero, tan básico como isto, pero hai que poñerle números, hai que poñerle cifras, e nós poñemos estes orzamentos. Non o que nos gustaría, claro que non, porque así como hai gastos, ten que haber ingresos, eso estaremos todos de acordo, non? Bueno, xa non gustaría, nós temos un orzamento de 10 millóns de euros, pero temos de 5.800.000. Por certo, no meu informe, na miña memoria económica, hai un pequeno erro detectado, bueno, outro día, de 45 céntimos en relación ao que aparece na proposta aquí de total de ingresos e gastos, simplemente eso detectado. Por outra banda, en canto aos investimentos, hai un aumento dos investimentos derivado da incorporación dos dous plans de los servicios, sabes que a portavoz do Partido Popular asinte, porque sabe que é así, hai un incremento importante de investimentos, vai destinado ao mantenimento de infraestructuras e a humanización e a recuperación, por certo, de elementos turísticos. Hai unha partida, como ustedes verían, para a recuperación do estaleiro tradicional. Estamos ainda pelexando coa Dirección Xeral de Costas para a concesión. Redúcense, en xeral, tratamos de conter o gasto corrente. É certo que o gasto corrente agora, as cifras que se presentan, veñen condicionadas pola situación do COVID, pois hai aforros en distintas partidas. Hai un incremento moi relevante dos gastos de persoal, produto dos acordos que nos seu momento se alcanzaron cos traballadores xa no anterior mandato, que nos vai a levar a incrementos importantes, non só este exercicio, senón o seguinte, a máis o seguinte, dous exercicios máis, a suba salarial produto do convenio colectivo alcanzado o acordo alcanzado cos traballadores era moi significativo. Eu creo que próxima ao 25% da masa salarial, un incremento do 25% en 4 anos. A maiores temos os incrementos derivados do Orzamento Xeral do Estado. En fin, esta partida é unha partida das máis relevantes que hai que atender, evidentemente, queramos ou non. Pero, repito, hai unha contención do gasto corrente, reducimos o gasto de órganos de goberno, pasando de 165.000 a 152.000 euros, e, en definitiva, creemos que este é un proxecto excepcional, adaptado ás circunstancias deste ano tan particular, pero que encerra unha aposta clara que ten este goberno por que quere que sexa Outes.
Por demais, como primeira intervención, non teño máis que comentar, dou a palabra á portavoz do Grupo Popular. Bueno, moitas gracias. Antes de nada, agradecerle a todos os traballadores do Concello que estiveron vinculados coa elaboración do proxecto do orzamento o traballo que fixeron. Pois ben, hoxe, día 17 de xuño do ano 2020, estamos a asistir a aquilo que teria que haber pasado aproximadamente hai 6 meses, antes de rematar o ano 2019. Esa era a data en que deberían ter vostedes feitos e aprobados os orzamentos do ano 2020, pero non foron quen de facelo. E por primeira vez en máis de 20 anos, o Concello de Outes empezou un ano fiscal sin contar o documento máis importante da xestión municipal e que rise todos os demais aspectos da mesma. Como estreno do seu goberno, non creo que sexa a mellor maneira de empezar, tendo que prorrogar os orzamentos do ano pasado, os do ano 19, eses que cando se aprobaron en decembro do 18, como corresponde ao bo facer, calificaron literalmente vostedes de non adecuados para atender as necesidades do noso Concello. Noutro orden de cousas, en canto ao documento en sí, queremos resaltar as cuantías que figuran no capítulo 6 de investimentos. Di vostede, na súa memoria explicativa, que os investimentos ascenden a 1.346.145,07 euros. Este dato quedalle a vostedes moi ben a hora de publicitar que se fan máis inversións que no ano pasado, pero a realidade é que desa cifra 431.983 euros correspondense co pos-2019, que xa estaba consignado no orzamento do ano 19, como correspondía, e que vostedes repiten neste ano, ademais de incluir o pos-2020. Os créditos para o pos-2019 chegaron a estar en fase de autorización no ano pasado, porque no mes de setembro, vostedes, en Xunta de Goberno Local, aprobaron o inicio do expediente de contratación, a fase A, sin que fosen quen de chegar a outra fase de gasto máis avanzada. Por exemplo, contratar as obras que tiñan que contratar. E entón, esos cartos teñen a consideración de créditos que normalmente se incorporan ao seguinte orzamento pola fórmula de modificación de crédito ou de créditos por incorporación de remanentes, non como fixeron vostedes, calzándoos directamente no orzamento 2020, que no seu aspecto formal non incumpliría a normativa, pero a nos parece que esa fórmula de facelo que crea unha disfunción no reflexo fiel da situación económica do Concello, xa que o capítulo 6 vese incrementado artificialmente pola inclusión de investimentos que se corresponden co ano anterior. E que teñen pensado ustedes seguir facendo o que queda de legislatura? Irso lapando os créditos do POS e consignar igualmente no ano seguinte o POS-2020 máis o POS-2021, facendo creer aos veciños que fan grandes inversións cando en realidade o que fan é contar dúas veces a mesma cousa. Xa noutro orden de cousas, botamos de menos nestes orzamentos partidas destinadas á creación de solo industrial. Non vemos tampouco ninguna partida referida á mellora e á ampliación das redes de saneamento, medidas que, por certo, levaban vostedes no seu programa electoral. E, bueno, por outra parte, tamén nos gustaría ver onde está reflexada a participación dos veciños neses orzamentos, porque nese mesmo programa, que facía antes alusión, contemplaban vostedes facer uns orzamentos participativos. Non vemos esa participación por ningún lado, a non ser que se refiran vostedes ao que en realidade fixeron, que foi un recorrido publicitario polas parroquias, demandando necesidades, creando expectativas, e máis tarde traducir esas expectativas en frustración por non ter feito o que a xente esperaba. E, bueno, como xa pasou en outras ocasións anteriores, temos que facer referencia ao pouco rigor que puseron vostedes na posta de exposición para os grupos da oposición da documentación relativa a este expediente. No paquete de documentos que nos facilitaron polo programa de xestión había mesturados archivos válidos con archivos obsoletos que parece que correspondían ao anterior proxecto de orzamento que fixeron vostedes e que despois quedou anulado. E para poder analizar esa documentación
tivemos que intuir cales eran os válidos e desestimar os que non o eran. E parecenos que nós aquí non estamos para intuir nada, senón para analizar unha documentación que vostedes nos teñen que facilitar con absoluta corrección e con rigor. E despois, a tenor da súa intervención anterior, eu non sei o das bases de outras recupera, a mí pareceme, tenho sorprendida ese punto, porque a mí pareceme unha completa insensatez traer a este pleno unhas bases para dar unhas axudas para aprobalas e que dependan de algo que non está aprobado realmente, que é o orzamento do ano 2020. Non podo entender como fixo eso. Non sei. Podemos pensar que está confundindo os veciños para decirle que cree que se non hai orzamento non hai axudas, cando non é así. Nós estamos dispostos a que se trae vostede no próximo pleno que haxa unha modificación de crédito correspondiente ao orzamento que está en vigor e lle dé cobertura a esas bases, non tenemos ningún problema en aprobar, non entendemos esa maneira de proceder. ¿Permitou vostede? Sí. Ten a palabra a portavoz do grupo do BNG. Bueno, pois, efectivamente, parece que non vai ser só o BNG o que ve deficiencias e sobre todo moita premura e moitas excusas a hora de presentar estes orzamentos. Como ben acaba de decir a portavoz do PP, eran uns orzamentos que teñen que estar presentados a finales de 2019. Bueno, foi vostede en marzo cando nos convocou para traballar en eles. Era aí cando estábamos. Ahora preséntanos sen ningún tipo de diálogo ni consenso. En eso tamén coincido co que apuntaba. Era unha das cousas polas que iba a empezar a miña intervención. Vostedes no seu programa co que se presentaron as eleccións falaban de orzamentos participativos. E a nosa pregunta é participativos con quen? Porque cos grupos da oposición non o fixeron, os presentan nun pleno extraordinario que nos facilitan a documentación o mércores, corríxeme se me equivoco, da semana pasada. Estamos aquí convocados para aprobalos ou non aprobalos, así de claro. O sea, tempo é por encima, é o que dice ela, con arquivos que había que ir desglosando para saber o que era, o que realmente viñemos a aprobaros. Propuso vostede, como ben lle decía, orzamentos participativos. Non sabemos con quen, con os grupos da oposición non, cos veciños, pero que temos entendido que tampouco. Aquelo quedou en encontros, que era como creo que lle chamaban, encontros veciñais, efectivamente, porque o que foi demandas e necesidades que lle trasladaran os veciños, a día de hoxe, poucas recolleron e menos executar. Ten vostede, sin embargo, señor González, a gran sorte, diría eu, de ter unha oposición que, pese a que vostede goberna a minoría, é unha oposición constructiva, é unha oposición que está comprometida, sobre todo cos veciños e veciñas de Outes, e que é responsable con estes veciños aos que representa, lle guste ou non lle guste, representamos a unha parte importante dos veciños deste concello, e xa só por eso, xa só por respeto, debería escoitarnos e ter en conta as nosas valoracións
a hora de valorar os orzamentos, pero, bueno, parece que lle pode a soberbia. E, como ben decía, nós hai outra parte a que nos creemos, a que creemos que debemos tamén respeto, e é os traballadores do Concello que están suxeitos a esa RPT, que pendiente, que foi aprobada co goberno anterior, pero pendiente de facerse efectiva e de executarse con estes orzamentos. Logo, outra serie de cuestións que chaman a atención, as axudas, como ben falábamos antes, recóllas vostede nos orzamentos. Pasan a implementar parte do orzamento. Co cal, bueno, conte vostede como queira, pero ao final eu creo que o noso análise ten bastante razón, non? Quizás, bueno, a esos negocios e empresas lles vería mellor que vostede lle dera axudas de outro tipo, tal como lle apuntou o sector do turismo, que era a compra de material higienizante e outro tipo de material que lle requirían para poder abrir as súas portas. Vostede dixo que non, que prefería dar esas axudas e entón, agora aquí estamos. Nos atopamos que as axudas incluídas nos orzamentos, o cal resta en outras partidas de gasto. E chama a atención, ademais tamén, que nos presente vostede como urxencia a ausencia do COVID-19. Parece que o COVID-19 vai a valerlle como excusa a moitos políticos neste país para tomar decisións pouco participativas e incluso ás veces tamén pouco democráticas. Derivados da situación do COVID-19, di vostede que hai unha pérdida de emprego. Non é certo. A pérdida de emprego e ese emprego leva perdendo outros desde fai unha morea de anos, igual que a poboación. Por iso lle dicíamos que a parte dos números que entendemos que os ten que presentar vostede por partidas, ten que ter vostede un proxecto claro para este Concello, que a día de hoxe non o coñecemos e non sabemos moi ben cando se vai a poñer a traballar en él e cando nos vai a poñer en conocimiento do mesmo. Nos, despois de valorar e analizar estes orzamentos polo miúdo, vamos a votar a favor, pero vamos a facer por responsabilidade política, porque somos unha oposición constructiva, pese ao que vostede queira decir de xeito contrario. Por responsabilidade, como ben decía, cos traballadores do Concello que están esperando a que se aproben estes orzamentos para poder executar a RPT. E, sobre todo, por responsabilidade cos nosos veciños e veciñas de outros. Non queremos que o non aprobar estes orzamentos llevara a usted como excusa para poder decir que non hai cartos porque non aproban os orzamentos e non podo acometer esta obra ou aquel investimento. ¿Remató usted? Sí. Tengo la palabra por favor do Grupo Socialista. Se o problema dos presupuestos son 49,50, aquí os ten. Aí os ten. Eu xa me dixen en varias ocasións que non me gusta a súa forma de actuar ás veces. E creo, por exemplo, que debería haber sacado adiante as medidas post-COVID, que todos os grupos estamos coincidindo no tema, antes de facer o pleno os orzamentos. Non vi, mirei, son moitas follas, non vi a partida as bombillas da Ponte na Ponte.
Créame, por eso lle digo que non me gusta en ocasións a súa forma de actuar. Créame que cando eu en xullo lle falei das bombillas, en agosto lle repetín, en setembro lle repetín, en outubro lle repetín, e deixei de falar dele, créame que se me hubiera dito usted que xa estaban previstas ou estaba en trámite de sustituílas cando lle fora aprobada a subvención que agora 6 meses xusto se lle cumplen agora para levarlas a cabo adiante do IDAE, pois non hubiera tido problema ningún en deixar o tema das bombillas do Conde Afonso, porque creo que foi un acerto o que fixo vostede nese caso. Pero usted garda para sí o que nos debe decir aos demais. Se usted ten previsto eso, por que non o dixo? É o calo a boca. É dicir, fíjese que tema que eu sabendo que o meu voto non lle iba a entorpecer o tema dos presupostos, dixen eu que ao mellor nunca unhas bombillas salían tan caras. Fíjese que tontería. Pero os veciños de Outes merecen algo máis. Por eso lle digo, só espero que espabile e se abra vostede a falar coa oposición, polo menos co Partido Socialista, antes de actuar en algúns casos ou mentras está actuando. Cónteme o que quere facer. A mí, repito yo, non tería ningún problema en olvidar o tema no mes de outubro, ou no mes de setembro ou no mes de xullo, cando usted solicitou o IDAE unha subvención para cambiar as luminarias todas. Pero non dixo nada. Ni no comentou. E créame que se vai ao arquivo mes de xullo, mes de agosto, mes de setembro e mes de outubro, luego sin preguntas. Esa non quixen meterlo como moción, porque creo que esa era o que faltaba, ter que meter unha moción para cambiar unhas bombillas a Conde Afonso. Sin isto non digo máis. Bueno, disculpe. Simplemente quero apuntar un par de cuestións. Eu creo que o dixen antes e o reitero. Pois, ainda que ao mellor as apreciacións son distintas, intentos de diálogo con grupos políticos, ustedes saben que houve en varias ocasións, non sei se chegaron ao porto ou non. Por o que acaba de comentar, en calquer caso, a portavoz do BNG, eu agradezolle de verdade a altura de miras que amosan, efectivamente. Entendo que vostede non teñen que compartir estes orzamentos ao 100%, nem sequera ao 80%, moito menos, pero bueno, entendo que vostedes son comprensibles no sentido que é mellor estes orzamentos que non haber orzamentos programados. Entón, agradezolle esa postura que vostede acaba de anunciar. Creo que é efectivamente constructiva e sirve para poñer as bases para un proxecto de futuro para Outes. En relación ao que apuntaba a portavoz do Grupo Popular, bueno, xa apuntei antes que no capítulo de investimentos estaban incluídos, como vostede dixo, iso non incumple ninguna norma o pós-2019, e o pós-2019, claro, vostede me di, claro, é que vostedes tardaron moito, non? En fin, casi comenzamos nós o pós-2018 cando entramos ao goberno. Entón, creo que vostedes tiñeron aprobado o de un ano antes. Entón, bueno, en fin, nos agora estamos efectivamente acumulando determinados trasos, pero eso xa se está executando. Por tanto, aproveito para comentar, vostede apuntaba, non hai unha partida para solo industrial, home, que primeiro temos que poñeros de acordo, xa anuncio que pronto convocarei para falarnos do cambio no pexón para o solo industrial, porque o primeiro que temos que facer é mudar o pexón, e iso, que eu saiba, non implica investimento aínda.
Entón, en ese sentido, vamos a traballar. En canto ao saneamento, a semana pasada tuvemos unha reunión con Aguas de Galicia para ver de materializar xa o arranxo da edad que leva anos sen funcionar por falta de mantemento. E neso estamos traballando e contamos coa participación e coa chega de Aguas de Galicia. Dicíame que non era riguroso traer as bases, como é posible que traia vostedes as bases? Bueno, vostedes acaban de aprobar esas bases. Non sei se era riguroso, non, pero vostedes acaban de aprobar. E as bases necesitan un orzamento, e aí xa fago a reflexión xeral. Este goberno tiña a obriga democrática de presentar un proxecto de orzamento. E o lógico era ter presentado antes, efectivamente, moito millores que o ano pasado, pero só timos para febreiro ou marzo. Entón, agora, evidentemente, tenemos que adaptar a novas circunstancias, e as novas circunstancias implican establecer un crédito para subvencionar as empresas. Ese é o lógico. O lógico é o proxecto de orzamentos que inclúe este programa e non facer cambios nos orzamentos prorrogados que tamén, por certo, implicaría retrasar ainda máis todo este procedimento. Vostedes dixeron que xa tiñan que estar antes. Xa tiñan que estar antes as axudas. E o portavoz do Grupo Socialista, bueno, eu teño esa cuestión da reposición de luminaria. Eu creo que xa foi falado aquí, xa se lle contestou, pero xa hai meses, que estaban incluídos no proxecto de IDAE. Podemos ir a... Estaban incluídos... Sí, penso que sí. Vamos a repasar se queren as actas. O proxecto de IDAE inicialmente, cando nós o presentamos, é un proxecto de aforro enerxético. Ahora, vámonos, por certo, a traer para a súa aprobación o pleno ordinario de xuño, está convocado xa para a comisión, e aí verán que entre as melloras na licitación, as melloras que nós llevamos a solicitar ás empresas que concursan, está a sustitución das luminarias, incluído tamén os postes en Pontera Afonso. Pero é unha mellora, non é o elemento central do proxecto do IDAE, que é para fornecer sustitución de luminaria cuadros. Pero creo que, en fin, en calquera caso tamén teño que dicirle que actualmente hai unha pequena partida para a reposición e mellora de iluminación pública de 3.500 euros no proxecto de investimentos e que, bueno, agora comentábamos, non? Actualmente pode haber algo que non funcione, pero tampouco nos parece adecuado que haxa unha farola cada 10 metros, 20 metros, e por eso se chegou a conclusión de que era mellor saltear e intermediar unha funcionando e outra non. En calquer caso, vamos a corrixir isto cando tiñamos executado o proxecto do IDAE, que agardo que se aprobado no pleno pleno. E pouco máis que dicirles. Bueno, eu recoñecerlle de novo e agradecerlle ao BNG, non sei se algún partido máis, pero de novo, que posibilita a aprobación destes orzamentos. Efectivamente, de non ter estes orzamentos, pois atender ao capítulo 1, o gasto do persoal, con toda esta suba salarial que se produciu, sería complexo, non sei, posiblemente se podera solventar, pero habería que vir con suplementos de crédito, etc., que son máis de 200.000 euros máis do que había en 2019 para gastos de persoal. Non teño moito máis que decir, non sei se ten que comentar algo a portavoz do Grupo Popular. Despois do que dixo vostede, a verdade é pouco máis temos que decir. Só dixo todo vostede. Non van a quedar sen cobrar os traballadores porque non se aproba este orzamento, porque se pode modificar todo o que acaba de decir vostede. Non vai a ter que deixar de haber axudas porque non haxa este orzamento, porque pódese facer modificación de crédito do anterior. E nada máis, con respecto a que me acordou agora o proxecto pedido de IDAE, parece-nos moi ben que o traigan ao pleno ordinario de xuño, pero parecería moito mellor que non o deixaran ver cando o pedimos fai máis de 4 meses. Non vemos. Non tiña. Entón pediron unha cousa, unha memoria para pedir unha subvención. Perdón pola interrupción, e outra é un proxecto. Unha cousa é unha memoria para pedir unha subvención e outra é un proxecto. Iso podese contestar cando ten un proxecto que se supón que ten que haber para pedir unha subvención de 900.000 euros, pois podía vostede contestar, non temos proxecto, temos unha memoria. Pero nin o contestou cando o pedimos, nin tuvo
a ben contestar cando lo recordamos no anterior pleno, e non temos nada máis que decir. Moi ben. Tengo para aportar o meu problema. Non teño problema. Portavoz socialista. Supoño que foi vostede capaz, non sei, pódese buscar se vostede quer, eu non me quero dar máis importancia. Seguramente unha das preguntas que a mí fixe teñen pensado vostedes, pois diría sí, temos pensado, ou sí, témolo proyectado. Moito, digo de vostede. Dígolle que fale comigo, que eu non como a ninguén. O sea, eu son o que menos, en teoría, representación ten dos veciños, pero gústame que se fale comigo, e eu poder falar cos veciños. Non teño ningún problema, nin nunca o tuve, falo con todo o mundo, falo co Partido Popular, falo co Bloque, falo con Compromiso. Nunca tuve un problema. Por eso lle digo que ás veces gustaría saber cousas que vostede sabe e que esconde, non sei por qué. Bueno, agado que teñamos efectivamente no futuro un diálogo moito máis constante por a nosa banda. Xa houve intentos, como vostede ben sabe. Procedemos a votación deste punto. Votos a favor do proxecto de orçamento do 2020. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado o proxecto de orzamentos. Votos do Grupo de Goberno Compromiso e do Grupo de BNG. Abstención do Grupo Socialista e